A xuízo do Bloque Nacionalista Galego, estes non son uns orzamentos pensados para sair da crise. En primeiro lugar, porque apostan por unha reducción drástica do investimento productivo, non só en infraestructuras, sino en capítulos fundamentais para modificar o patrón de crecemento, como a educación ou o I+D+I, e se se opta por unha política de recorte drástico do investimento productivo, como optan estes orzamentos, iso inevitablemente vai ter un impacto negativo na recuperación da economía e na xeración de emprego. Lonxe de contribuir á recuperación económica, vai na dificultar. E, en segundo lugar, porque se produce un evidente recorte no gasto social. Son os orzamentos da conxelación das pensións, son os orzamentos da reducción do salario dos empregados públicos, son os orzamentos que contemplan un importante recorte en políticas de atención á dependencia, en políticas de axuda á maternidade e á paternidade, que contemplan un importante recorte en sanidade, medidas todas elas que, por unha banda, van ter un impacto negativo no poder adquisitivo de amplos sectores da población, e se se perde poder adquisitivo, dificilmente se pode recuperar o consumo e con iso facilitar a recuperación económica, pero que aparte representan uns orzamentos claramente antisociais, claramente inxustos, onde se pretende transferir de xeito prácticamente íntegro os custes da crise aos sectores máis febles da sociedade. Eu casi me atrevería a decir que en lugar de ser os orzamentos do goberno do señor Zapatero, podíamos decir que son os orzamentos do Fondo Monetario Internacional, son os orzamentos de Soros, son os orzamentos dos tiburóns financeiros. Uns orzamentos, insisto, pensados para reducir o déficit, antepoñendo este obxectivo, que ten que ser o obxectivo fundamental, que favorecer a recuperación económica, pero que nos podemos atopar con que non servan nin unha cousa nin outra. Tamén nos estamos atopando no marco deste debate orzamentario a un señor presidente da Xunta que volve a emitir, en fin, o lallo como todo plantexamento político, a transmitir impotencia, a decir basicamente que, bueno, que el efectivamente non pode facer nada, non? Tamén convería preguntarse se cando se está facendo un debate de orzamentos ou se está, mellor dito, plantexando uns orzamentos, pois se fixe algunha xestión previa, verdad, algunha negociación co goberno central, etcétera, etcétera, etcétera. E como eso seguro que non foi así, pois francamente, pois a veces ir simplemente pola vía do lamento, pola vía en fin, da impotencia, transmitir a impotencia, pois tampouco lle resolve nada para este país. En definitiva, unhas cifras de investimento que, desde o noso punto de vista, están moi por baixo do umbral necesario para que Galiza realmente salde os déficits que ten acumulados, en particular en materia de infraestructura, e que requeriría que ese investimento se situase sensiblemente por riba dos 2.000 millóns de euros. Podemos todos cuantificar como que iramos o tanto por cento para arriba e para baixo que nos toca esta vez. A realidade vai a ser que, por falar de algo que todos podemos entender, as infraestructuras galegas volverán a retrasarse. Seguindo aquel magnífico principio do goberno central, que é que en época de vacas gordas a Galiza non lle toca e en época de vacas flacas tampouco. O BNG con este proxecto de orzamentos na man polo seu marcado carácter antisocial, por ser un orzamento negativo para sair da crise e porque o investimento que se contempla para Galiza é claramente insuficiente, non manexa ninguna outra hipótese que a de votar en contra na tramitación parlamentar deste proxecto de orzamentos e a presentar unha emenda á totalidade.